A ilusión volve a apoderarse da Coruña. O Deportivo xoga hoxe o seu último partido en segunda división e ademais faino na casa, en Riazor. Moita expectación nunha xornada que vai quedar no recordo do deportivismo e que xa comezan a festexar de novo na cidade. Foi un parto, doeu moito. Son días de disfrute, final a sensación de que todo o mundo o merecíamos e sobre todo estes nenos que nin viviron un ascenso a primeira división como puiden desfrutar eu. Que tal, saúdos? Moi boas tardes. Un ascenso, se os coitábamos, moi agardado polos afeccionados que non poden conter a emoción. Sí, só hai que ver como está a cidade ateigada de camisolas branquiazuis xa desta hora. Cristian Romero. Efectivamente, Antía, xa como vedes ás miñas costas hai un montón de xente, un montón de camisetas do Deportivo, iso que só estamos vendo a fanzón, non imaginedes como está o resto da cidade, pero a verdade é que aquí estáse estupendamente, levanto da mañá con DJs, con concertos como de antes de elegido e agora nun par de minutiños comezarán os Rapans, así que nada, nun araquiño conectaremos de novo e veremos como segue o ambiente aquí nesta explanada de Riazor. A automobilística chinesa SAIC está máis preto de instalarse en Galicia. Ferrol e As Pontes son os lugares escollidos para as primeiras plantas que a multinacional terá en Europa para fabricar coches eléctricos da súa marca MG, segundo publica hoxe o xornal La Voz de Galicia. Aínda que pide cautela, a Xunta prevé declarar de forma inminente proxecto industrial estratégico esas factorías. Por terra, mar e aire buscan un bañista de 70 anos desaparecido na praia de Barra, en Cangas. O home, habitual do areal, desapareceu a pasada tarde cando estaba nadando. As súas pertenzas quedaron na praia. Porque el socialismo democrático puede tropezarse. Somos un proyecto humano y podemos, por tanto, tener esos tropiezos. Pero nunca damos una batalla por perdida. Nos levantamos y avanzamos. Ha llegado el momento de elegir. Ha llegado el momento de elegir y elegir. O seguir sosteniendo a un gobierno que está envenenado por la corrupción o elegir solucionar los problemas que de verdad sufre la gente. En el Partido Popular, desde luego, lo tenemos muy claro. Esta madrugada puderon ver no ceo a lúa azul, un fenómeno que ocorre cada 2, 3 anos cando coinciden dúas lúas cheas nun mesmo mes. Así de fermoso mostrábase o satélite comezando a esconderse tras a ponte de Rande en Vigo. Ben, comezamos. Co ascenso xa no peto, o deportivismo volve a estar hoxe de festa. No partido desta tarde van loitar, ademais, polo campeonato. Sí, último partido en segunda división e desta hora hai moita alegría, moita emoción e ninguén quere perderse o ambiente. Cristian Romero, como está a cidade? Pois a cidade Antía, a xente está eufórica, xa levan unha semana celebrando, como non é para menos, hoxe ademais é o día culpo e ten un festón preparado para o día de hoxe. Aquí nesta fanzón hai un montón de xente, como vedes, hai un ambientazo, e levan toda a mañá disfrutando de concertos, agora nuns minutiños comezarán os Rapans, pero non toda a xente está aquí. Hai outra moita que está nesa rúa de San Xoán, porque teñen unha previa preparada e logo sobre as 4 da tarde virán todos xuntos andando ao partido para animar o equipo e, bueno, como non, para ver ese partido, como ben dicía, polo campeonato. Un partido que ademais poderedes seguir en directo a través da televisión de Galicia e ademais a festa posterior, porque temos un enxogo especial para que todos poidades seguir en directo esta celebración do Deportivo. Así que nada, non o perdan, de velo e a seguir gozando, que hai motivos de celebración. Hai festa deportivista en cada recuncho da cidade, algunhas especialmente multitudinarias, como a que convocou centos de persoas na Rúa San Xoán, un clásico do vermú dominical transformado en celebración branquiazul porque xa tocaba. Foi un parto, doeu moito. Llegó, ya estamos en primera. Estamos de festa, gracias a Dios, collemos folgos uns anos e veña, festa rachada. Siempre vimos el Depor perder, siempre sufriendo, y esto es una maravilla. Poder disfrutar, aunque sea un ascenso, no un título, pero también es bonito. Ás 11:30 da mañá prenderon as brasas para despedir 8 anos de ausencia en primeira que se fixeron eternos. A de hoxe é a continuación dunha celebración que xa comezou a semana pasada tras a vitoria do Deportivo en Valladolid. Unha festa duplicada e sen sufrimento previo.
Puede ser que dentro de estos últimos 8 años, el primer partido al que podemos ir un poquito tranquilos y a disfrutar. Y ya ves que empezamos desde muy prontito. Ya es fiesta desde por la mañana, ya se sabe que vamos a ascender y nada, muy contentos. Son días de disfrute, al final a sensación de que todo o mundo o merecíamos. Sumáronse algúns afeccionados das Palmas e deportivistas chegados de lonxe. Somos de Suiza y hemos venido a avión para ver este partido. Yo que vengo de Mallorca a ver el Depor. ¿Sí? Yo soy de Super Depor. Bueno. Y que llevo la camiseta de Valerón ya de hace años, 25 años por lo menos tiene la camiseta ya. Forza Depor. Na fanzone instalada na esplanada de Riazor tamén comezaron cedo con actividades pros nenos e música que continúa a arestora. A noite a celebración polo ascenso trasladarase a 4 camiños, onde esta mañá deixaban todo listo para recibir os afeccionados e os xogadores que chegarán nun autobús descapotable. Poderán velo todo, o partido e a festa a partir das 6 da tarde na programación especial que ten preparada a Televisión de Galicia. Pois, antes do partido deportivo, veremos nesta primeira canle o encontro entre Europa e o Celta Fortuna, a ida das semifinais do play-off polo ascenso á segunda división. O filial celeste comeza o seu 7º intento para estar na división de prata e malia que lles queda a volta en Balaídos non van especular co resultado, ollo, van ir a gañar. Dende as 4 da tarde estaremos xa coa previa deste apaixoante choque. Ben, pois, tarde co deporte galego nesta canle, porque tamén a partir das 6, xa escoitábamos, poderán seguir a festa do Deportivo. Programa especial do En Xogo, no que poderán velo encontro contra a Unión Deportiva As Palmas e despois toda a festa pospartido. En a política nacional, a corrupción está a cercar o goberno de Pedro Sánchez. Na cadea está o exministro José Luis Ábalos, número 2 de Sánchez, polo caso Coldo, que investiga o cobro das comisións na adxudicación de contratos públicos durante a pandemia. Por financiamento irregular está imputado Santos Cerdán, que sustituiu a Ábalos na Secretaría de Organización. Tamén a muller do presidente, Begoña Sánchez, está sendo investigada por tráfico de influencia e corrupción nos negocios. E tamén o seu irmán, David Sánchez, por acceder presuntamente a unha praza medida na Deputación de Badaxoz. O último caso coñecíamolo hai 2 semanas, a imputación do expresidente Zapatero, co tráfico de influencias como eixe das pescudas na trama de Plus Ultra. Pois con este panorama, Sánchez cumpre esta semana 8 anos de goberno e faino nun momento dos máis complicados nestes 2 anos da legislatura, non só polos casos de corrupción, senón tamén pola falta de apoios parlamentarios. Foi o 1 de xuño de 2018 cando o Congreso dos Deputados aprobaba a moción que desaloxaba a Mariano Rajoy da Moncloa en favor de Pedro Sánchez. Unha moción defendida por Ábalos, actualmente en prisión, por levarse supostas comisións nos contratos das máscaras ao longo da pandemia. El resto va a encubrir todo isto. Ábalos foi só un dos moitos problemas aos que tivo que facer fronte Sánchez durante estes 8 anos de legislatura. Por tanto, del cambio político que incorporamos al país. Os supostos casos de corrupción sucedéronse ata que o último escándalo saltaba coa imputación de Zapatero, o primeiro presidente da democracia investigado xudicialmente por corrupción. Cada vez que ha habido un comportamiento que no sea adecuado, hemos actuado con contundencia. Momento delicado, pero Sánchez insiste, seguirá gobernando e non adiantará as eleccións. Porque el socialismo democrático puede tropezarse. Somos un proyecto humano y podemos, por tanto, tener esos tropiezos. Pero nunca damos una batalla por perdida. Nos levantamos y avanzamos. Con todos os casos xudiciais nos que tamén están salpicados o seu irmán e a súa muller, o PP di que España non merece isto e que os cidadáns deberían decidir canto antes. Ha llegado el momento de elegir. Ha llegado el momento de elegir y elegir. O seguir sosteniendo a un gobierno que está envenenado por la corrupción o elegir solucionar los problemas que de verdad sufre la gente. ¿Esa moción de censura podría estar más cerca? Esa pregunta se la tiene que hacer a los socios de Pedro Sánchez, que son los que le llevaron al poder y los que pueden quitarlo. Polo momento, Junts e PNV falan de legislatura esgotada, pero non de si respaldarían ou non unha hipotética moción de censura. A legislatura está paralizada sen orzamentos. Este gobierno está enterrado ya y esta legislatura está agotada porque no han resuelto uno solo de los problemas de la gente. Y luego además le han puesto la guinda de la corrupción y de hacer pasar vergüenza a la gente.
Mentres, o histórico dirixente do Partido Socialista, Ramón Jáuregui, reclama ao seu partido un congreso extraordinario urxente. Esta semana continúa xuízo o irmán de Pedro Sánchez por entrar a traballar na Deputación de Badaxoz supostamente por enchufe. No banco senta tamén o expresidente da Deputación, exsecretario xeral do PSOE de Extremadura, Miguel Ángel Gallardo. O xuízo comezou despois de coñecerse unha campaña supostamente orquestrada por Ferraz contra a xuíza que iniciou o caso. Foi un dos obxectivos da trama do caso Leire, que pretendía desacreditala para deter o procedemento. Ao parecer, vixiaban os movementos diarios da xuíza Beatriz Viedma e mesmo interrogaban os seus achegados. En páxina económica, Galicia aposta pola industria biotecnolóxica coa creación de 30 empresas do sector nos últimos 4 anos. E desa aposta falou Alfonso Rueda, co novo director da fábrica que a farmacéutica suiza Lonza ten no Porriño. O presidente díxolle que a Xunta prepara unha estrategia para consolidar Galicia como referente internacional na biotecnoloxía que xa xera na nosa comunidade preto de 6.000 empregos cualificados. E a automobilística chinesa SAIC está máis preto de instalarse en Galicia. Ferrol e As Pontes son os lugares escollidos para as primeiras plantas que a multinacional terá en Europa para fabricar coches eléctricos da súa marca MG, segundo publica hoxe La Voz de Galicia. Aínda que pide cautela, a Xunta prevé declarar de forma inminente proxecto industrial estratégico esas factorías, tal e como apunta o xornal. Este trámite supón reducir a metade os tempos para a instalación de fábricas. As primeiras informacións da intención de SAIC de escoller España para o seu desembarco en Europa publicáronse coincidindo coa visita de Alfonso Rueda a China, onde se reuniu co presidente da multinacional. E outro sector ben importante para a economía do país é o turismo. Esta semana Vigo convertíase na terceira cidade galega en implantar a taxa turística, que comezará a aplicarse en outubro. A Confederación, que reúne os empresarios do sector, asegura que non se opoñen a este imposto, pero tampouco o ven necesario. En que se van a empregar esta taxa ou este imposto, en que se vai a empregar, porque o lóxico é que repercutira novamente no noso sector, non? Toda esa xente que ven antes de pagar impostos, cando non se pagaba esa taxa, ese imposto, xa gastaba en todos os lados, se pagaba IVA, se pagaba de todos, cada café, cada comida, cada cea, ou no seu aloxamento. E hoxe continúa despregado operativo para localizar o bañista desaparecido na praia de Barra, en Cangas. A voz de alarma Antía deuse ao ver que as súas pertenzas seguían na area e que levaban horas en velo. Alejandro Rodríguez ten máis datos. Sí, operativo por terra, mar e aire para intentar dar con ese veciño septuaxenario de Vigo ao que se lle perdeu a pista onte pola tarde. Un operativo no que están a participar varias embarcacións e tamén helicópteros que peinaron esta zona a primeira hora desta mañá, tanto de Gardacostas de Galicia como tamén da Garda Civil. Hoxe tamén podemos ver por aquí drons, tanto dos servizos de emerxencia deste concello de Cangas como tamén da Xega, que se sumaban a última hora da tarde de onte. Por suposto tamén patrullaxe a pé por esta praia e tamén podemos ver como algúns familiares dese desaparecido se achegaban ata aquí pois para botar unha man nestes labores de busca. Trátase dun home que, segundo nos comentaban, adoitaba vir bañarse a esta praia de Barra. Foi un particular, como ben dicíades, o que deu o aviso indicando que visualizou as súas pertenzas, pero que levaba varias horas sen ter noticias del dispositivo por terra, mar e aire, polo momento sen ningún tipo de resultado. Desta hora tamén temos que dar conta do outro dispositivo que se despregou nas últimas horas na zona de Cabo Udra, en Belús. Ali un pescador deportivo caeu ao mar, pero segundo nos indican fontes da Garda Civil, xa foi localizado, xa foi rescatado e tivo que ser trasladado ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Continúa buscado o veciño do Morrazo que permanece desaparecido dende onte cando se lle viu por última vez nadando na praia canguesa de Barra. Os servizos de emerxencia recibiron alerta de que este home de 70 anos e habitual do areal desaparecerá a vista cando estaba nadando, mentres que as súas pertenzas permanecían na praia. Este operativo se está desenvolvendo por terra, mar e aire, con diferentes efectivos buscando a esta persoa, pois seguindo un pouco pois as últimos movementos que puido facer.
de momento pois non descartamos ningunha das posibilidades de topalo ou ben no dunar ou ben na auga. Dende onte un operativo conformado por Salvamento Marítimo, Gardacostas de Galicia, Garda Civil, Policía Local e Protección Civil están inspeccionando a zona. Durante a xornada de hoxe estaban traballando dentro do aire o helicóptero da Garda Civil. Estaba previsto o traballo da Unidade Operativa de Drons da Axencia Galega de Emerxencias. Un particular na tardiña de onte pois acercouse, notou en falta pois a esta persoa que era bastante querida aquí no areal de Barra, e deron eles a voz de alarma de que xa non o miraran, e foi cando se activou pois todo o operativo de emerxencias. O despregue de medios de busca proseguirá polo serán. En novo episodio de violencia nas rúas de Compostela esta mesma mañá. Sucedeu na rúa Fernando III o Santo fronte a un pub no que este tipo de incidentes estánse convertindo en algo habitual. Enfróntanse 6 persoas contra outra que rematou no chan onde quedou tendida. Segundo as testemunhas da pelexa, os participantes estaban claramente prexudicados pola ingesta de alcohol. Ata o lugar desplazáronse varias patrullas da policía. E continuamos pendentes do incendio registrado onte no barrio da Ponte, en Ourense. Os bombeiros, de feito, continúan a investigar as causas. Sí, ademais, mentres avalían os danos nun edificio que tamén afectou a vivendas e negocios da contorna. A situación reabre as queixas veciñais polo estado de inmobles abandonados na cidade. 24 horas despois de declararse o incendio, os seus efectos seguen sendo visibles e preocupantes. As dúas plantas superiores do edificio quedaron completamente arrasadas e durante a tarde producíronse novos desprendementos que chegou a ceder parte do teito da planta baixa, afectando tamén a clínica dental situada nos baixos. Ao longo da mañá, algúns veciños puideron acceder de novo de forma puntual ás súas vivendas para recoller pertenzas, mentres os técnicos e peritos avaliaban os danos e os bombeiros continuaban arrefriando os escombros, onde aínda permanecen 2 puntos quentes. Apenas 24 horas despois do incendio, algúns veciños puideron acceder de forma puntual ás súas vivendas para recuperar algúns obxectos persoais. O que atoparon foron un escenario marcado polo fume, a auga e os danos provocados polas lapas. Está fea, está fatal prácticamente. Está daños por las paredes dañadas y todo. Mentres os residentes comprobaban os estragos, os bombeiros continuaban traballando no inmoble. Aínda permanecen 2 puntos quentes entre os cascallos e mantense parcialmente restringido o tráfico na contorna. Técnicos e peritos revisan agora a estabilidade dunha estrutura que sufriu importantes danos. O problema máis grande que temos é no portal, porque é un portal común de ambos edificios, e o forjado que ten é de madeira, ten moito material ardendo ainda por riba. Entón estamos refrigerando un pouquiño por aí, imos deixar toda a zona xa acordoada, imos quitar uns poucos escombros aí cunha retroexcavadora, e estamos refrigerando un pouquiño para que traballen con seguridade os da retro, e vai quedar xa pechado o edificio. A estrutura de madeira favoreceu a rápida propagación das lapas. Horas despois do incendio, producíronse desprendementos que afectaron a clínica dental. A farmacia do edificio lindeiro segue sen actividade e non recuperará a suministración eléctrica como mínimo ata o mércores. Actualmente non temos rede eléctrica e tampouco o local está parcialmente inundado. No entramos na farmacia quisimos asegurar a trazabilidade do produto, sobre todo que non se garante solamente coa parte da temperatura, como son o tema de insulinas. Todos os feridos recibiron a alta agás a muller de 95 anos evacuada do edificio contiguo, que segue baixo supervisión. A investigación continúa mentres os veciños reclaman solucións ante o problema dos edificios abandonados e ocupados na cidade. Na Audiencia Provincial da Coruña iniciase este luns o xuízo contra 3 mozos acusados pola morte de Joel Quispe. O mozo faleceu tras ser acoitelado no Nadal de 2023 na rúa Juan Flórez. Os feitos sucederon no centro da Coruña, na confluencia da Rúa Sinfónica de Galicia e Juan Flórez contra as 6:30 da mañá do 24 de decembro de 2023. Segundo a Fiscalía, no transcurso dunha lea, Joel Quispe foi agredido con patadas e puñazos que lle causaron traumatismos na cabeza e outras lesións. O mozo faleceu como consecuencia dunha coitelada mortal que supostamente lle propinou un dos 3 procesados e o único que permanece en prisión provisional. A Fiscalía só acusa a este individuo e pídelle 14 anos de cárcere por homicidio. Sen embargo, a familia da víctima acusa os 3 procesados de asasinato e pídelles entre 25 e 15 anos de prisión. Testemuñas da pelexa indicaron que a víctima foi agredida por un grupo de 7 ou 8 persoas.
O xulgado do penal número 3 da Coruña xa condenou este mes de abril 2 mozos por agredir a Joel Quispe. Os procesados aceptaron 9 meses de prisión e pagar 1.500 euros en concepto de responsabilidade civil. Fíxense, así quedou a cuberta dun edificio en Madrid, despois de que caera sobre el unha antena de telefonía de 20 metros e de varias toneladas de peso. Afortunadamente non houbo feridos, aínda que a caída produciu danos importantes en 2 vivendas e en varios coches. Polo de agora, a estrutura non se retirou, pero sí foi estabilizada para evitar que supuxese un perigo para a veciñanza e pros viandantes. Os accidentes de tráfico dos motoristas foron en aumento en Galicia nos últimos anos. Esta mañá unha vintena participaron nun novo curso de conducción segura deseñado pola Consellería de Planificación de Infraestructuras. A condución dunha moto é unha das situacións de máxima exposición para quen a guía, que se debe saber vulnerable aos perigos da propia pilotaxe, da contorna pola que transita e do resto de condutores. Por este motivo, o risco de que un accidente de moto sexa mortal é máis de 10 veces maior que no caso de outros vehículos. Aquí, sobre todo, o que intentamos é que a xente valore moito o espacio do que dispón, que sea capaz de gestionarse para anticiparse un pouco aos inconvenientes que lle poden salir e, sobre todo, buscamos que busquen moita práctica no equilibrio da moto, anticipar moitísimo a observación e tamén que teñan a capacidade de mover, bailar a moto de tal maneira que ao balancearse poida entrar en curvas de forma fácil. Na parte práctica, o que me tocou facer a min por ahora é practicar que hai un circuito aquí lento ao principio de poder ir moi lento na moto, como en situacións urbanas, por exemplo, onde tens que maniobrar así a pequena escala. Despois, ao fondo de todo, a girar en círculo, despois hacer un slalom de 8 por aí. Probas como a distancia percorrida despois de que un motorista free a distintas velocidades dan idea de como se debe reaccionar ante situacións de perigo e cales son os límites realmente seguros en cascos urbanos. Son cursos teóricos e cursos prácticos moi importantes non só para a formación, senón tamén para a sensibilización, para ter conciencia do que realmente pode pasar cando tes nas túas mans unha motocicleta. Despois do verán retomaránse estas formacións que son gratuitas en Vilalba, Vilaboa e Curtis. No que levamos de ano participaron xa 160 motoristas. Pois continuamos nas estradas galegas porque o número de condutores non deixa de medrar. Cada ano a DXT tramita 600.000 carnés. Deles, 37.000 son de coche automático. Esta modalidade representa só o 2% do total de permisos, e iso que está vixente dende o ano 97. E ademais, Antía, a metade dos vehículos que se venden hoxe en día xa son de transmisión automática. Sí, máis cómodo e económico que o cambio manual. Esquecerse do embrague, das marchas e de que o coche se cale nun semáforo. Cada vez máis son os alumnos que chegan ás autoescolas pedindo o carné para conducir un vehículo automático. E semella que esa tendencia vai ir a máis aínda nos vindeiros anos. Hai 20 anos a maioría dos coches obrigaban a pelexar cun embrague cunha panca para aproveitar a forza do motor. Actualmente as estimacións do sector apuntan a que a metade dos turismos á venda xa contan cun cambio automático sin intervención do conductor e a tendencia avanza imparable porque os coches eléctricos ou híbridos xa só ofrecen esa tecnoloxía. Probablemente os cambios manuales sean testimoniales ou para outro tipo de tecnoloxías, pero o que temos ahora mismo vai ir sempre asociado e iso temos que asumilo a un cambio probablemente automático en todos os casos. Hai anos cambiar de marchas manualmente nun coche era máis efectivo, económico e fiable fronte á engranaxe electrónica. A tecnoloxía mudou o conto. A xente está encantada, é moi fácil adaptarse a un automático e de feito hai unha frase moi conocida aquí que se probas un automático non vas a volver nunca a un manual, non por comodidade. O automatismo electrónico nos coches tamén se está a refletir nas autoescolas onde aumentan os alumnos que se acollen ao permiso de Código 78 que habilita exclusivamente para guiar vehículos con cambio automático. Que non pide desa xente? Pois, bueno, a xente que ven de fora, sobre todo a xente con máis edad, xente desos países de Sudamérica e América son de máis edad. A xente daqui nacional, pois, o que pide ese permiso son chavales máis xóvenes e que ten xa os seus propios pais e ten coches automáticos na súa casa. Un permiso de coches automáticos que ofrece unhas vantaxes fixas pros alumnos. Un alumno necesita 30 prácticas nun coche manual, pois posiblemente con 15 ou 20 prácticas nun coche automático posiblemente lle cheguen. E por que lle chegan menos prácticas? Pois porque ten que se fixar moito menos na caixa de cambios, non se ten que fixar no embrague, non se lle vai calar, non se... Entón, dalle máis tempo a mirar señalización.
Diante do avance dos coches automáticos, a Unión Europea prevé cara a 2029 que este carné restringido tamén sirva para guiar turismos manuais mediante un reducido curso de 7 horas. Pois mudamos de localización, pero non de tema, porque a partir de agora, quen queira sacar o carné de conducir en Portugal non terá por que facer prácticas nunha autoescola. Un novo decreto do Goberno permitirá aprender cun titor validado polo Instituto de Transportes. Brais Suárez. Efectivamente, dende esta semana os portugueses poderán comunicar que queren facer as prácticas do carné de conducir cun tutor e non nunha autoescola. O tutor debe ter unha experiencia de máis de 10 anos como condutor e non ter faltas graves nin moi graves nos últimos 5 anos. Ademais, tamén deberá responder polos posibles danos ou problemas causados polo aprendiz e por iso as asociacións do sector advirten de que, alén de ser máis insegura esta medida, tamén fará o carné máis caro por mor dos seguros que se deberán contratar. Hai máis peros, por exemplo, o alumno que siga esta modalidade deberá agardar 4 meses para repetir o exame se suspende o primeiro. En xeral, con esta decisión, o Goberno pretende dar máis flexibilidade e axilidade para obter o permiso de condución. Hoxe é o Día Mundial sen Tabaco e queremos deternos nesta enfermidade porque preocupa sobre todo a idade coa que se comeza. Os mozos entre 19 e 24 anos, agora imos velos, son máis de cigarro. 1 de cada 4 fuma todos os días. O grupo máis novo, de 14 a 18, cambian o pito polo vapeo. Creen que afecta menos a saúde, pero os expertos advirten de que é igual de daniño. Con todo, os estudos afirman que máis do 75% das persoas están a favor dos espazos sen fume. E nas últimas 2 décadas, o consumo reduciuse un 10% na poboación. Tomen sentidiño porque o seu consumo excesivo é unha doenza que tamén hai que tratar. Manuel é un dos pacientes do doutor Hugo Gómez, neumólogo do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense. Pois estamos con Manuel e a verdad que estas enfermidades como a EPOC son causadas por o tabaquismo, que é unha enfermidade crónica e adictiva que o que queremos é trasladarlle aos novos, non? Que non se adiccionen a estas o tabaco, os saicos, os cigarrillos electrónicos, porque ao final están adictos á nicotina e van a facer que bueno, pues acaben desenrolando, por exemplo, unha EPOC como ten Manuel. É a cosa máis mala. O tabaco é unha enfermedade moi adictiva, realmente é moi complicado deixalo, por tanto, o máis importante é a prevención. O tabaco é a primeira causa de morte precoz en todo o mundo. O tabaquismo é unha enfermidade crónica e adictiva. Moitos dos pacientes que temos a carón nosa ingresados nestas plantas de hospitalización con oxígeno, con nebulizacións, con máscaras, con ventilación mecánica, son pacientes que foron fumadores ou son fumadores de forma activa. Detrás do tabaco hai enfermidades tan frecuentes como son a EPOC, a terceira causa de morte a nivel mundial, a cuarta que é o cancro de pulmón e as enfermidades cardiovasculares que están nos primeiros escalós de morte. Actualmente afecta o 15% da poboación española e, aínda que estamos en mínimos históricos, a loita por concienciar dos perigos do tabaquismo segue a ser moi necesaria. O obxectivo, reducir ao máximo a porcentaxe de adictos á nicotina. Deberíamos abordar un poquito más esto en los colegios, en las clases, que también desde la propia familia en casa, que les expliquen que eso tampoco es bueno, que no deben utilizar ni tabaco ni sustancias como el vapor. Os expertos defenden o encarecemento do prezo do tabaco e aumentar os espazos libres de fume. Para informar aínda máis a cidadanía dos seus perigos, son moi necesarias as campañas de concienciación. Si usted se anima, si está motivado, plantéese, elija un día y de verdad déjelo. Si usted solo no es capaz, puede pedir ayuda, tanto a su enfermera como a su médico. E todo este esforzo porque fumar mata. Ben, en Ribadeo levan a cabo iniciativas para dinamizar o comercio local nas mañás dos domingos. Cos comercios abertos contan con ser un atractivo para atraer xente da zona e animalas tamén a xantar nos restaurantes do municipio. Dende hai 3 anos, para dinamizar aínda máis estas mañás de domingo, xunto co Concello, decidiron tamén incluir actuacións musicais na rúa. Os domingos aquí en Ribadeo entre o comercio e a música, pois sí que anima un montón e notase muchísimo máis ambiente, sí, e o tempo tamén axuda. Dinamizar as compras e poñerlle unha nota musical para que a xente aínda goce máis destas mañás soleadas de primavera. Es promocionar el comercio e que haya turismo e la gente de Asturias aquí en Galicia. Cuantas máis actividades haxa, mellor para todos. É mellor para o comercio, que moita falta nos fai a todos. Hoy damos unha vuelta, miramos as tiendas
e a veces, pues eso, compramos. O verán está cada vez máis preto e moitos galegos xa teñen preparadas as súas vacacións, pero a forma de viaxar de hai décadas non é a mesma que a de agora. O turismo de hoxe pouco ten que ver co de onte. Que moitos o lembran, chegaba o verán e todos aos 600. Familias enteiras moi xuntiñas nun coche que hoxe sería considerado como un microcar. O certo é que as tendencias van cambiando e hoxe o turista busca outra cousa. Agora é máis organizada, quizás, cando che chega suele ser xente que xa ten o seu planning de viaxe, de os días que traen contratados saben a onde van a ir. É un turismo de calidade e non de cantidade. A xente busca desconectar e non pelexarse por un anaco de praia. Sobre todo a tranquilidade. Se busca ter un sitio onde poder estar tranquilo, que non haxa ruido, sabes? Bueno, estar en contacto ca natureza. Visitar, pois, poblacións pequenas, vamos, gustanos eso, conocer un pouco tamén poblacións pequenas e turismo que non sexa moi masificado. Cambios tamén na duración. Agora somos moito máis de escapadas. Más cortas que antes, sí. Hombre, un fin de semana me encanta, pues no se te hace pesado y ves cosas que no hayas visto antes, o ir a ver otras que ya las vuelves a ver con más detalle. No, eu prefiro un viaxe curto de poder disfrutar da gastronomía, do viño, con tranquilidade, que facer viaxes longos, onde que hai que facer actividades porque sí, hai que sacar fotos porque sí. Non, prefiro viaxes curtas. Así que xa saben, o verán está a volta da esquina e toca desconectar despois dun ano de traballo. Pois para desconectar, autocaravana, porque polas fronteiras españolas entra cada ano 1 millón de familias en caravanas, un tipo de turismo que está en auxe en toda Europa. En Vigo acaba de celebrarse o primeiro Salón Atlántico de Caravaning. Raquel Gandoy estivo por ali. A filosofía das vacacións de moitos e moitos dos que están asistindo a esta feira atlántica das caravanas é a de viaxar dunha maneira autónoma, flexible e cun contacto directo coa natureza fronte a esos paquetes hoteleiros tradicionais en destinos máis masificados. Aquí no IFEBI dende o xoves, neste primeiro Salón Atlántico do Caravaning, os militantes no turismo itinerante que ten moito auxe en Galicia, teñen 50 expositores, produtos de 20 marcas e moitos prezos e solucións para as súas acampadas e todo ás portas da tempada estival. Preside este salón o posto da Asociación Galega de Autocaravanas, a asociación que ten máis socios en toda España e que leva máis de 20 anos en pé. Pero non hai un perfil concreto, é dicir, está medrando moito o turismo, está moito en auxe e se están incorporando familias novas, que é unha forma de viaxar distinta. Isto non te obliga a ter reservas, ti, pois un venres, sales de traballar, queres te ir, colles autocaravana e baste, a non son as nosas casas, temos as nosas casas en pequeno, a nosa cama, o noso colchón, eu teño a miña taza de almorzo, levo a miña roupa, se levas un pouco de todo, daquela é a túa casa en pequeno e con rodas. Neste salón temos modelos de 400.000 euros, de 100.000, de 60.000, porque hai 20 marcas distintas e hai solucións como a que propón esta empresa de Vigo fundada hai 4 anos, Vancubic. Nunha hora camperizan unha furgoneta. A idea inicial era que os traballadores usaran a fin de semana o seu coche de traballo para disfrutar por case 15.000 euros. Y es verdad que nosotros primero encajábamos el producto como para ese autónomo, pero hay tanto forofo del mundo camper y está creciendo tanto que el 85% de nuestro perfil de cliente es una persona que solo quiere disfrutar, sin atarse la inversión de dinero que gasta un vehículo, ¿vale? Que no, así no le da miedo gastarse el dinero, pero disfrutar. Jalan as estadísticas que un 37% dos españois están pensando en algún momento da súa vida comprar ou vivir a experiencia do caravaning. Son datos aplastantes. Un turismo que nas cidades deixa moito diñeiro, según estudios independentes, 250 euros diarios deixa cada autocaravana. E ademais, engade o director do salón, que 1 millón de caravanas de unidades entran cada ano polas fronteiras de España. Moi preto de Samos, na provincia de Lugo, tiveron hoxe a oportunidade de observar as aves nun emprazamento moi especial, o Monte de Toca. Un lugar de máis Antía que destaca pola súa variedade animal e que revive grazas a este tipo de actividades, porque Toca, durante o ano, só ten un habitante.
Pasar a mañá observando aves é un dos mellores plans que podemos ter nun domingo onde o tempo acompaña. É por iso que a Asociación Galega de Custodia do Territorio organiza o xa tradicional roteiro polo Monte de Toca en Samos, onde podemos atopar moitos tipos de ave. Tanto de campiña como tamén páxaros de ambiente máis forestal, porque tamén atopamos zonas de bosque con bo grado de conservación. Ahora mesmo viñamos vendo por esta zona máis de mosaico, pois viñamos escoitando o paspallás, o trigueirón, tamén viñamos vendo unha tartaraña cincenta, que é unha especie que hoxe en día en Galicia está bastante, bueno, en Galicia e no resto da Península Ibérica está bastante ameazada. Moitos dos participantes veñen da cidade buscando tamén algo de desconexión ao mesmo tempo que aprenden cousas novas. Veño buscando un pouco conocer espacios novos, pero ao mesmo tempo rodearme de persoas que che aportan tantísimo coñecemento e tantísimo disfrute e pasión polas cousas. E hoxe vimos aquí para disfrutar do entorno e ver e reconocer aves, un paseo ornitolóxico nun día maravilloso. A zona foi gravemente afectada polos lumes no ano 2017, con eventos como o de hoxe buscan darlle vida de novo, ademais de todo o que fan o resto do ano. A nosa filosofía como monte é a conservación e a produción. A produción, a conservación dos montes, ou seña como en estado natural, e a produción pois de pastos en torno para manter a gandeiría. Darlle vida ao monte e gozar das aves, un moi bo plan de domingo. Pois outro bo plan para este domingo é o curro que hai na Serra da Capelada, porque os cabalos xa baixaron esta mañá conducidos polos besteiros. Sí, máis de 50 anos de historia ten esta rapa das bestas que congrega a centos de persoas. Iria Soengas, cal é o ambiente? Pois desta hora están xa repoñendo forzas logo dunha intensa mañán e toca xantar para coller folgos que aínda queda por diante toda unha tarde de troula. Contra as 10 da mañá, uns 300 cabalos salvaxes baixados do monte entraron nos curros para a rapa ali os besteiros e as besteiras fixeron uso de toda a súa habilidade para cortarlle as crinas. Desta hora xa os cabalos desparasitados e coas crinas curtas están de volta na serra onde fan un traballo vital na limpeza do monte. Aquí segue a festa aínda, pero o traballo xa quedou feito. Eu creo que cada vez vai aumentando, ¿no? A xente que ven ao curro, cada vez van sumando máis mulleres, sobre todo xente nova. Cada vez máis xente, cada vez máis cabalos, o que pasa é que, claro, os putriños comes o lobo. Ver todos correr por ahí cuando se paran los potros y si nos dejan tocarlos y pelear un poquito con ellos. Es una fiesta preciosa de los caballos, independientemente de todo lo de desparasitar y todo eso, y creo que es tradición. En Allariz van pola segunda xornada da Festa do Boi. Hoxe tocou recrear o inicio desta celebración en Troula. E ademais hai pasarrúas dende a mañá, pola tarde saír ao Boi, e agora o que toca é repor forzas. Ímonos ata ali en directo con Xoel Rodríguez, que ademais está ataviado para a ocasión. Xoel, contanos. Totalmente, David. Sí, aquí toca repoñer forzas, como están facendo desta hora centos de asistentes xa neste xantar medieval, e tamén prepararse con estes panos verdes antes da saída do Boi, aínda que para de hoxe haberá que agardar aínda un chisco porque está prevista aínda para as 9 da noite. Onte tivo lugar a primeira desas saídas e hoxe, como dicíades tamén, a tradicional procesión de Xan de Arzúa, que recrea o enfrontamento entre xudeos e cristiáns que deu orixe a esta festa. Por diante aínda varias xornadas de festa, dende onte ata o vindeiro domingo, con outras actividades que inclúen tamén, por exemplo, concursos ou pasarrúas, todo nunha festa que vai camiño dos 7 séculos de historia e que está declarada como de interese turístico de Galicia. E hoxe, 31 de maio, é a segunda vez no mes que puideron ver vostedes no ceo a lúa chea. Un fenómeno, Antía, que coñécese como lúa azul, e non ten nada que ver coa súa cor, aínda que as imaxes son, xa están vendo, sen palabras. O satélite mantén o seu ton branco e gaña dourado cando imos perdendo de vista. Así comezaba a esconderse esta madrugada tras a ponte de Rande. Ter dúas lúas cheas no mesmo mes ocorre cada 2-3 anos, depende do ciclo luar. Para algunhas persoas, por certo, este acontecemento celeste ten unha enorme carga simbólica e mística.
Imaxes ben fermosas. Fermosísimas, E nos deportes temos unha tarde de fútbol na Galega, Irene. Sí, unha tarde que se abre xa a partir das 4 co partido entre o Celta Fortuna e o Europa nas semifinais do play-off a segunda división. E que continúa en Riazor co peche da temporada do Deportivo ante As Palmas. Da festa que se vai vivir esta tarde na Coruña, falamos nuns minutos.